Constitúese o Consello Galego da IA, que buscará asesorar o impulso desta tecnoloxía na comunidade. O conselleiro de Facenda, presente no acto, asegurou que Galicia disporá duns servizos máis áxiles, personalizados, accesibles e seguros. O conselleiro de Facenda e Administración Pública Miguel Corgos destacou hoxe o papel do Consello Galego de Intelixencia Artificial para o asesoramento e impulso desta tecnoloxía en Galicia polo seu carácter de máximo órgano colexiado de participación pública, privada e do coñecemento. O conselleiro animou ás persoas que integran o Consello a achegar melloras na planificación, xestión e avaliación das políticas públicas en materia de intelixencia artificial. Galicia foi a primeira rexión europea en regular mediante unha norma un uso ético e garantista da inteligencia artificial, tamén para promover a súa utilización, en especial no eido da administración pública, pero tamén en todos os eidos da vida para mellorar a vida dos galegos e das galegas, dos cidadáns e das empresas. Este Consello Galego pois, é un primeiro paso para garantir este uso proveitoso da inteligencia artificial. O titular de Facenda animou así ás empresas do sector a apostar por un organismo que axudará a desenvolver unha IA adaptada ás necesidades específicas de Galicia, co obxectivo de mellorar a calidade de vida das persoas, o respecto aos seus dereitos fundamentais e a creación de riqueza e emprego. A aposta polas novas tecnoloxías en Galicia, impulsando pois, estas novas tecnoloxías como un elemento de progreso de riqueza, tal e como establece xa dende aí anos o noso plan estratégico, pero tamén establecendo unha serie de normas que garanten este bo uso. O Consello terá como finalidade basicamente coñecer as estrategias en inteligencia artificial, o seu desenvolvemento sectorial, asesorar a Antega, a Axencia de Modernización de Galicia e todas aquelas axencias públicas que estén interesadas na inteligencia artificial sobre os usos da inteligencia artificial e elaborar informes sobre o seu desenvolvemento. Ademais, destacou que nesa aposta por favorecer a modernización tecnolóxica, Galicia dará un paso máis coa posta en marcha o vindeiro ano do Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia en Ourense. Con esta posta en marcha deste Consello que está formado por expertos na materia, como poden supoñer, por eso estamos aquí neste centro de saber, en esta biblioteca que tentamos reflectir ese coñecemento que ven de antigo a través dos libros e que ademais foi creada por un filántropo santiagués cos recursos que trouxo da América, pois o saber e os recursos non veñen en barco da América, senón que circulan a través das redes. Este Consello de Inteligencia Artificial o que tenta é aproveitar todo ese caudal das redes e das novas tecnoloxías para aproveitalo na nosa comunidade autónoma.